Un traballo dende a mirada arquitectónica sobre o traslado de tres templos románicos no territorio do Condado de Pallares merceu nesta edición o premio de investigación que leva o nome destas terras. A arquitecta coruñesa Alberta Lorenzo é a autora deste estudo e esta noite recibía enchantado o galardón. A convocatoria realiza a Asociación de Amigos do Mosteiro de Ferreira de Pallares co fin de promover a investigación e posta en valor da historia, o patrimonio, a economía ou a sociedade do territorio que en tempos integraba este condado. Os Concellos de Chantada, Taboada e Guntín colaboran no impulso deste premio, así como a Deputación de Lugo, a Xunta de Galicia e a Entidade Abanca. Este premio xa consolidado está dotado con 3.000 euros e a publicación do traballo do que lles falaremos máis polo miúdo Vindeiro Luns a través dunha entrevista coa súa autora. No acto de entrega estiveron presentes veciños e representantes de cada unha das entidades que fan posible este premio, que desta volta destacou unha investigación polo seu gran interese e originalidade, así como pola calidade do texto e elementos gráficos que contribúen a por en valor o patrimonio e coñecemento do antigo condado de Pallares. Acerca do estudo da nosa realidade cultural.